afrontamos a pandemia con un gran sistema de saúde e con excelentes profesionais. Pero, ainda así, o reforzamos máis gracias ao mellor orzamento da historia da Consellería de Sanidade. Todo para facelo máis seguro e de máis calidade. Seguimos preto de todos vostedes. As persoas maiores que queren dar residencia son unha prioridade en estes momentos tan difíciles. Con medidas de prevención e actuación rápida, ajudamos aos profesionais a cuidarlos, a proteger a súa saúde e a garantir sempre o seu benestar físico e emocional. Retomamos as clases dun xeito seguro. Un investimento de máis de 160 millóns de euros, un proceso de complicidade co conxunto da comunidade educativa a quen agradecemos a súa implicación e o seu esforzo, e no eido cultural continuamos desenvolvendo o plan de reactivación inxectando liquidez aos sectores profesionais do mundo da cultura. Axudamos as persoas cando máis o necesitaban. Convocamos unha línea de axudas a través de Vivenda e chegamos a 800 familias que foron afectadas economicamente polo COVID. E 700 familias a maiores puideron conservar os seus fogares gracias a que a Xunta de Galicia pagou o 100% as súas rendas a través do bono lugueiro social. Activamos axudas para as persoas traballadoras autónomas e para as microempresas apostando polo emprego, apostando polos negocios por valor de case 90 millóns de euros, pero tamén puxemos en marcha novos recursos no eido educativo, no eido sanitario para loitar contra a violencia de xénero no campo da prevención e da detección. Nestes intensos 100 primeiros días de goberno, presentamos a Estrategia de Administración do Sector Lácteo, o Plan Forestal de Galicia, que vai marcar o camiño para o noso monte nos próximos 20 anos, e a Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia, a ferramenta que vai poñer en valor a nosa terra, unha terra extraordinaria para producción sostibles, con valor engadido e de calidade, porque Galicia é rural e o rural é... No eido do mar puxemos en marcha o Plan Avante Mar, un plan dotado con 77 millóns de euros, cos que quixemos compensar o esforzo que fixo toda a cadea mar-industria para poñer en riba das nosas mesas unhos alimentos de primeira calidade. Fomos os primeiros en reactivar a obra pública para non paralizar Galicia. E ano que ven, elevaremos os investimentos en infraestructuras e seguiremos contribuindo a construir sanidade pública, mellorando a calidade de vida e empurrando a economía do emprego. Galicia reactívase co maior orzamento da súa historia, con máis investimentos e sen subir impostos, para combater a pandemia, dinamizar a economía e atender tantas familias como empresas. Cos proxectos presentados aos fondos europeos temos a oportunidade de transformar Galicia, apostando pola modernización do tecido productivo, pola innovación e pola transición ecolóxica. Unha reactivación na que, sin ninguna dúbida, o SACOBEO21 vai ter un enorme protagonismo. Estamos traballando no ámbito do sector para que todo este perfectamente preparado, porque, sin ninguna dúbida, Galicia é un destino seguro e porque imos ter, tamén, sin ninguna dúbida, o mellor dos SACOBEOs posibles. Quedan meses duros, moi duros. Quedan meses duros para todos. Meses de distancias, meses de máscaras, meses de restriccións e meses de extraordinaria complexidade logística para dispensar a vacina no menor tempo posible e coa maior seguridade posible. A pandemia pasará, pero teremos que seguir un tempo xestionando os demoledores efectos que deixa e deixará a pandemia. Non vos podo prometer que vai a ser sinxelo, nin tampouco vos podo prometer que vai a ser relaxado, nin tampouco vos podo prometer que o vaiades a pasar ben. Pero creo que a estas alturas isto xa o sabemos todos. O que si vos podo prometer é que valerá a pena. Valerá a pena cada desvelo, valerá a pena cada desgusto e valerá a pena cada día que cheguedes a casa moito máis tarde despois da hora da cea. Porque cando miredes atrás poderedes dicir con orgullo que vencimos a pandemia, que recuperamos o emprego e a industria e que ordenamos e diseñamos a Galicia de 2030.